Dúas probas, unha de 21 km e outra de 42, integran o Portosín Trail que se celebra o día 22 de maio no Son. O Concello apostou por incluir no calendario unha proba longa para favorecer a afluencia de xente durante toda a xornada, co consecuente retorno para a hostalería e comercio. Que tanto para o comercio de Portosín como para a hostelería é algo bo o implementar esta distancia de 42 km. O que facemos é que o trail non acabe a 1 a 2 da tarde como viña sendo habitual, senón que sea un continuo boteo de xente ou de participantes que van chegando á meta, o que pode facer que tanto a hostelería de Portosín como o comercio pode ter un pouco máis de vida. Trátase da última proba do circuito Trail Series 2022 e tamén a máis exixente cun desnivel positivo de máis de 1.800 metros. Destaca tamén a dificultade do terreo, xa que o 99% da carreira discorre por chan de terra. A distancia de 42 km ten 1.860 metros de desnivel positivo, 3.600 acumulados, e a de 21 km ten casi 1.100 metros, 1.087 metros positivos, o que indica que, bueno, consta de dous anillos, por dicirlo de algún xeito, non? A distancia de 42 km son dous anillos que se cruzan ou que teñen a intersección no alto do Monte de Iroite, e aí é onde se divide. A pesar da dureza da proba, especialmente da de maior distancia, os participantes terán a oportunidade de disfrutar dun percorrido de gran beleza natural que discorre polos principais atractivos paisaxísticos de Porto do Son. O recorrido, eu que fixen moitos, que os diseñei e que vin, é sinceramente espectacular. Ten unhas subidas de infarto porque subes ao Monte Iroite polo Cortolumes que está ali en Queiro e sales desde Beneso, pois que transita moito polos chans do Barbanza, pola zona da Casa do Páramo, da Arca do Barbanza, ves monumentos megalíticos, dólmenes e mámoas de fai 5.000 anos, e aparte ves zonas de muiños, fervenzas. Eu creo que vai gustar moito. É un diseño totalmente novo, un recorrido totalmente novo, e vai gustar moito. Ata o momento xa son 160 os inscritos, tanto nas dúas modalidades como na andaina, que se celebra ese mesmo día. Os interesados en participar poderán anotarse ata o día 15 de maio na web arousa.com ou trailseries.ran.